goberno tripartito no final dos anos 80 funcionou durante 20 anos, ata o ano 2007, e o que se fixo foi volver a ese sistema que se considerou oportuno e que dera os resultados que deu. Por lo tanto, non é certo que a xente en Galicia ceda a función pública sen o coñecemento da lingua galega. Hai outra palabra pedida. Ola, seguindo un pouco a tónica que levaba o meu compañeiro, simplemente queria dicirte que a nós, nas nosas clases, ensináchenos que unha boa política lingüística, aparte de marcar os obxectivos, hai que leválos a cabo e, sobre todo, hai que avaliálos. En Galicia temos un grave problema que a política lingüística de normalización nunca se avaliou. Agás, en moitos artigos teus, como un do ano 2005 no Cadernos de Lingua número 27, no que criticas que toda a normalización lingüística en Galicia, toda a planificación sempre foi de baixísima intensidade. Diz que é negativa, que é laxa, que é feble, lai, que non vale. Visto o anterior panorama que hai e o panorama actual, Anxo, antepoñéndome xa, pensando xa no anteproxecto que vai a salir estes días, a miña pregunta, e tamén de todos os meus compañeros, é a que hostia andamos a xogar, Anxo? Bueno, eu xa sabía que lerades ben os meus artigos e que tíamos ocasión de comentalos na clase, pero non, notase, non está ben. Pero, de todo caso, eu, facer comentarios ou recrear cousas que están escritas non ten demasiado sentido. Eu non falaba de que todo o que había era negativo ou non era negativo. Quer dizer, eu o que etiquetaba era como planificación lingüística de baixa intensidade o que se fixera durante bastante tempo. Non porque fose mellor ou peor, senón porque eu, nese artigo que comentas, algo que sigo pensando, evidentemente, é que se estamos nunha situación de sustitución lingüística forte, de abandono do galego, pois moitas veces o acento puxérase durante moitos anos en actividades que, sendo importantes, se cadra non ían na dirección de poder combater ese proceso de abandono e de sustitución do galego polo castelán. Pero non era por quitarlle valor ás actividades de formación, ás actividades de asesoramento, ás actividades de sensibilización, que son igualmente importantes antes, eran importantes e son importantes agora, non? En todo caso, o que sí puña un pouco a atención era precisamente niso, non? É dicir, que como habendo un proceso de sustitución, pois se cadra, había que facer outras cousas, non? A parte do que xa se facía. E niso era o que pensaba antes e o que sigo pensando agora. E, en parte, é algo no que estamos traballando. É dicir, un aspecto fundamental da política lingüística en Galicia ten que ser a dinamización social e ten que ser a dinamización da lingua galega nas franxas de idade máis novas, non? Iso pensaba antes, penso agora e pensarino dentro de 15 anos, non? Por lo tanto, creo que non é incompatible un punto de vista co outro, non? E, en calquera caso, o que comentas do anteproxecto, eu, seguramente, non sei o que vai pasar, pero eu creo que ese anteproxecto, tal como se vai presentar e tal como ides poder comprobar, eu creo que un anteproxecto que define, que deseña bastante ben, creo, un marco educativo que eu creo que debe ser un punto de encontro, un punto de chegada para todo o mundo, non? É dicir, eu creo que neste proceso no que estamos metidos de debate lingüístico todos temos que ceder un pouco, é dicir, que todos temos que, de alguna maneira, perfilar as nosas posicións, os nosos puntos de vista. Eu creo que un modelo lingüístico educativo para o ensino non universitario onde exista esa garantía de competencia das linguas oficiais baseándose nun equilibrio horario e no tipo de materias que se imparten nas linguas oficiais pode ser un punto de partida moi interesante para volver outra vez a, de alguna maneira, pechar este enorme debate que temos, polo menos a un certo nivel político, que non social, e preocuparnos doutro tipo de cousas que eu creo que son moito máis importantes, polo menos tan importantes como o asunto do decreto, para que o futuro da lingua galega estea ben asentado. Había unha petición de palabra por esta banda. Bueno, bons días. Antes falaches de que os 3 principios que moven o borrador do decreto
Bueno, falaches de 4, vou mencionar 3. Eran a garantía de competencia en lingua galega, a promoción da lingua galega na vida e o equilibrio e a igualdade entre o galego e o castelán, entre os seus coñecementos. Eu pregúntome se no anterior decreto falábamos de un mínimo do 50% en galego e agora falamos dun máximo do 33% en galego, como estamos falando de que se promoven eses 3 principios. E, ademais, como garantimos a competencia da adquisición desa lingua? Entón, eu quería que me concretase como se vai realizar ese procedimento de avaliación do que vostede falou para avaliar a competencia na lingua. Gracias. Non é o... A ver, non vai ser o 33%. A ver, non é o 33%, que se queremos simplificalo, sí. En principio, as bases do decreto prevén é que exista un equilibrio sempre entre as dúas linguas oficiais e que haxa un horizonte a medio prazo, incluso posiblemente en algúns casos a longo prazo, para que os centros de maneira progresiva poidan chegar a impartir un terzo do seu horario semanal en linguas estranxeiras. Por lo tanto, eu máis que falar de terzos, o que falaría sería desa idea de equilibrio entre as linguas oficiais e, por outra banda, de introducción progresiva de linguas estranxeiras, principalmente de inglés, para poder chegar con toda a tranquilidade do mundo, centro a centro, a ese objetivo dun máximo dun terzo en linguas estranxeiras. Deduzo do que estás comentando que ti consideras que ten que haber un mínimo do 50% para que se adquira unha competencia en lingua galega. Eu recordo un día, falando cun mestre, cun profesor dun centro de primaria, que el o que me argumentaba, dun centro rural, o que me argumentaba era que para conseguir unha mínima, falaba dunha mínima competencia en lingua galega, era necesario que o 80% do currículo, das materias, dicía el, estivesen en lingua galega. Ben, eu creo que sobre isto temos que ter unha visión clara. Eu estou convencido de que unha boa competencia lingüística nunha lingua adquírese co 30, co 40 ou co 50% de presenza desa lingua no contexto educativo. É dicir, que sí que creo que partindo dun mínimo do 33% para a lingua galega, que sería o mínimo naqueles casos onde os centros tivesen aplicados xa totalmente esta idea do plurilingüismo, por lo tanto, do trilingüismo, cun 33%, como mínimo, digo, chega, é suficiente para ter unha competencia boa en lingua galega, independentemente de que un fale máis ou menos galego ou fale máis ou menos castelán, a outra lingua oficial. Porque vivimos nunha sociedade onde as mensaxes e a comunicación que nos chega é unha comunicación que chega en moitos casos en galego, como tamén evidentemente chega en castelán, onde, por lo tanto, o galego non é só unha lingua que teña que estar confinada no ámbito educativo como unha especie de illa, dado que fora non hai galego, sí que hai galego fora dos centros educativos, moito menos ou moito menos do que nos parecería, pero en todo caso o galego ten presenza social. Eu xa sei que... Nos medios de comunicación non me pode comparar os medios de comunicación castelán cos medios de comunicación galego. Estamos falando de que o sistema educativo é o que vai a igualar ese coñecemento en lingua castelán e lingua galega. Eu, se son castelán falante, podo vivir toda a miña vida 100% en castelán sen influencia do galego, en Galiza. En cambio, non podo ser galego falante e vivir 100% en galego. Vou pola rúa e os anuncios que vexo nas beiras rúas son en castelán. Non vou dicir o 100% porque non pasei por todas as rúas de Galicia, pero case sí. Sí, pero que estamos falando de cousas diferentes. Primeiro, non estou comparando a presenza ou a introducción social do galego coa presenza e coa penetración social do castelán, non o estou comparando, non? É dicir, e aparte estamos mesturando, estás comentando outra cousa diferente, que é a extensión social que teñen as linguas. Eu estou falando, e dicía antes, dun objetivo de competencia. E a pregunta que me facías é cun 33% mínimo adquire esa competencia nunha lingua. Eu o que digo é que sí, esa é a miña impresión. Ahora, evidentemente, se ti me dis, é que, ademais dunha competencia en galego, ten que estar
ten que haber unha presenza social mayoritaria da lingua galega, ese é outro tema que non é o que está agora mesmo, polo menos na discusión dun decreto